tal e como tiñamos anunciado os medios de comunicación, de que o Concello, desde que hai uns días, se publicou no Diario Oficial de Galicia, digamos, unha resolución na que, por parte do Concello, deixa sin efecto todos aqueles acordos que pudieran existir entre o Concello e os propietarios da torre, que maioritariamente teñen o 80% da propiedade. O Concello solamente ten o 20% aproximadamente. A partir de ese día dixemos que iban a cambiar as cousas, e desde logo no día de hoxe sí que se está vendo que as cousas empezan a cambiar, e esperemos desde logo que seña para ben. No día de hoxe, e atendendo os informes técnicos que a través da empresa Intemac, a través deste persoeiro tan relevante no mundo do cálculo de estructuras como é o señor José Calavera, que nos advirte, que nos leva advertindo tempo, documentalmente, por escrito, non só verbalmente, de que o Concello ou alguén, algunha administración, debe adoptar aquelas medidas de carácter urxente, de carácter emerxente, para impedir que a torre poida colapsar, que parte da súa estrutura se poida vir abaixo, porque algunhas das súas columnas poidan instalar debido á mala situación física na que se encontran, non? De aí que eu, no día de hoxe, din instruccións a través dun decreto para que se empecen a facer todas aquelas obras de carácter previo a un apuntalamento da parte que os técnicos estiman máis perigosa, que esta parte da fachada principal, polo que decidimos vallar parte do que é a Praza do Cantón. Vamos a cortar a rúa Villandrando durante a execución destas obras, e ao mesmo tempo vamos ao que a facer os preparativos para nos próximos días facer un apuntalamento con uns determinados puntais de carga que son específicos para estas situacións, para, desde un punto de vista de emerxencia, evitar que a torre poida sufrir algún daño que ao final ocasione algunha desgracia a algún viandante, algún veciño deste concello. Por lo tanto, agora tamén, desde logo, espero e confío no bon facer que poida ter a Xunta de Galicia neste aspecto, dado que este edificio que teño aquí as miñas costas é un edificio BIC, un ben de interese cultural declarado polo Goberno galego, pola Xunta de Galicia xa hai máis de 10 anos. Por lo tanto, a Xunta tamén en calquera momento pode actuar sin ter que esperar a que o faga o Concello. Pero eu todas as actuacións, todos os pasos que estamos dando desde o punto de vista xurídico, desde o punto de vista técnico, son coñecedores desde hai meses perfectamente os responsables autonómicos en materia de cultura, e espero e confío, e desde logo creo que así será, que poidamos ter un apoio, unha colaboración entre as dúas administracións, entre o Concello de Ribadeo e a Consellería de Cultura, para impedir, entre todos, deixando a un lado as cuestións partidarias ou políticas, para impedir que a torre se veña abaixo e que os referentes máis importantes da nosa vila, como é a Torre dos Moreno, poida supoñer unha desgracia. Desde logo, isto é un cambio de estrategia moi importante con respecto á Torre dos Moreno, e estas obras que agora se empezan a facer, do que é apuntalamento e tal, seguramente lle van a seguir outras de carácter de urxencia tamén, de repoñer unha serie de elementos estruturais do propio edificio que os propietarios van a ter que asumir na parte que lle corresponda. Por iso, o anuncio que fixemos hai poucos días de que a relación habíamola cambiar e que a partir de agora cada pau que aguantar a súa vela é algo que levaremos hasta as súas últimas consecuencias. De feito, a política mantida nos últimos tempos no Casco Vello dan boa proba deso, non? E aí temos edificios como o que pode ser a Aduana Vella, que despois de 30 anos de abandono, despois de que calquera tipo de diálogo coa propiedade sempre fora infructuoso, tuvemos que ir por unha vía máis coercitiva e ao final o resultado está aí, non? Por lo tanto, confío que o resultado tamén deste inmoble tan importante, que aínda que non ten 100 anos, está nunha situación dramática, confío en que, unha vez non podendo xa dialogar máis cos propietarios, hai nos que están na Argentina, hai nos que están polo Estado español adiante, por Madrid, etc., por Galicia tamén, faise imposible poñelos de acordo, non están poñendo nada da súa mão e teñen unha ruína que calquera momento pode nos dar un disgusto, porque se pode acabar
desprendendo unha parte da fachada ou estopando algunha das súas columnas que ten aquí na fachada e pode provocar danos persoais importantes. De aí esta actuación de emerxencia a que nos próximos tempos lle seguirán seguramente algunhas outras xa de carácter máis estrutural.